1, vamos, 15, rasante a fondo, 30, muy tarde, izquierda 3 ras, seguida, derecha 3 menos menos mucho ras, 3 menos menos mucho ras, para izquierda 3 menos menos ojo, 3 menos menos ojo. Eu con este coche fai 10 anos, eu penso que ganaría un rally sin moito problema. Pero claro, todo avanza e o único que non avanza son eu que estou estancado aí co R5. Nos meus inicios, como a maioría da xente que sempre che gusta este mundillo, e a min o GT Turbo sobre todo gustoume sempre moito ir ver os rallies e a potencia que tiña salindo das curvas. Marchei a traballar a Cataluña, comprei un de calle e unha vez que me vim para aquí, pois empecé a facer cousas, suspensión, o turbo un poquinho máis grande, carburación, metinlle barras, baquet e tal. E despois, bueno, pois dicíamos compañeros, agora podes un cortacorrientes e unha extinción e podes facer unha subida. E foi así, vía que moi malo non era, que estaba aí arriba, e entonces aí é cando realmente xa empezas a invertir. Teño moitos, a verdade que recordo vos moitos. O ano teño nun rally do Cocido, pois de estar segundo, a un segundo ou dous, me parece que era do Otero que iba liderando o rally, e a verdade, pois, ten moito mérito. Despois romperamos o turbo, me parece que foi, ou non sei, ou un problema mecánico, e quedamos fora de carreira. E despois o peor, para mí, foi o de Lalín, cando fai 3 anos, e non se me olvida máis, pois no rally do Cocido, pois no último tramo, era o último cruce, tirei freno de man e noto que o coche de atrás que se descolga moitísimo, como se romperá o amortiguador, unha cousa rara. E bueno, chegamos á meta, que estaba a meta nada, a 50 metros, e noto que pasaba algo atrás. E que a mesma pasamos polo medio dun aldeiña que tiña así un badén, e xa noto que me cae a roda de atrás. Dixo, ostras, que pasa aquí? Máis adiante estaba tráfico, e me dixeron que casi non podía continuar, que lle puxera a roda, e eu sabía que non, que era imposible. Uno se cierra, 50, atención, frenar rasante derecha 3 menos menos, seguido de cruce, escuadra izquierda sucia, parado aquí, seguido, de izquierda 1, 5, derecha 1, 15. De especial, eu, cando empecé no ano 84 ou por aí, 82, empecé a ver rallies, e foi un coche que sempre me chamou moita atención pola aceleración que tiña. Pero vía tamén realmente que era unha trampa comparado ao bichado daquela aos 309. Izquierda 1 e 15, izquierda 3 menos, izquierda 3 menos. Este coche corre máis da estabilidade que ten. Levo 16 anos correndo con el e o conozo perfectamente, pero é moi difícil de levar. E son coches moi nerviosos que no momento que se largan non é como un Peugeot ou un Citroën que te avisa, non, é un coche que é radical. Os coches modernos están noutro nivel que non ten nada que ver este coche que ten 30 anos, entonces tens que mellorar moitísimas cousas, senón é imposible de estar á altura dele. Isto non hai cousa que aguante, os turbos cada poucas carreiras, turbo novo, a caracola do turbo igual, os colectores de escape cada 2 rallies, fundios. Agora meten tornillos de titanio, a ver se aguanta un pouco máis, constantemente estás seguido encima dele, e se non mimas non acabas un rally. Dedicolle moitas horas ao coche, despois o coche quero que vai afino para unha carreira, eu dou sempre o 100% porque entrenome tamén bastante, e entonces eu prepárame moito antes de unha carreira, entonces eu, se vou a unha carreira, a miña mentalidade sempre é de ganar, non é de ser conformista de segundo ou terceiro, non. A miña mentalidade é de ganar un rally. Pero bueno, nunca me duda que me encantaría correr con un coche moderno, para estar, para polo menos non tirarse tanto como me tiro con el e facer os tempos que faz con este, sabes, máis relajado logo. Ainda que lle sea un pouco infiel despois de tantos anos, non creo que, penso que me perdonaría o coche. E bueno, este deporte gustame, eu penso que hasta que me sinta competitivo e en forma, pois seguirei correndo, e máis que os patrocinadores che botan a mano, lógicamente, senón é imposible.